Ben, pues está claro, collendo a palabra rigor, rigor mortis, é dicir, é o que ten xa este plan, porque ou ben vivimos en mundos totalmente paralelos, ou vostedes son, estamos na versión, como dicía o conselleiro de Economía e Industria, non? No empregado 4.0, isto será o borrador 4.0, non? É dicir, sempre nun estado evanescente, sempre para facer ver que se fai cando non se fai e a nós o que decíamos antes, esta é a concepción de participación que teñen vostedes con respecto aos grupos da oposición, cando menos. Xa non imos falar do restante concepto do que vostedes entenden por participación, porque para nós participar é precisamente que conste de forma directa que o primeiro que debe salvarse e que debe protexerse neste plan é a garantía do dereito da cidadanía a ser atendida en galego. Eso é o que debe ser o primeiro plan. E, señor Bamonde, os seus argumentos xa cansan, porque vostede non ten nada máis que un simple argumentario, que é escudarse na suposta incapacidade lectora e comprensiva dos grupos da oposición. E xa cansa. Sabemos ler e sabemos entender as cousas, mas vostede sempre insiste niso. E eu lle pregunto, achégueme, ou tanto vostede como o señor García, achégueme un simple argumento, un argumento certeiro que sirva para demostrarme que este plan vai servir para solucionar o problema da transmisión xeracional que vostedes introducen neste texto. Dígamo. E eu direille que, mentres vostede centran toda a súa atención neste plan e desatendan o sector número 2, porque vostedes van o desatender, seino, van desatender o sector número 5, van desatender o sector número 6, sí, porque non hai recursos nin siquiera para este plan, porque o seu departamento foi degradado, devaluado, demoucado. Con poucos recursos e escasa capacidade non se pode facer 84 medidas que ademais están, ben, xa se comentou, mal orzamentadas e mal diseñadas, mal planificadas, porque non sabemos ni siquiera se vai poder ser, certo, como dixo a voceira do BNG, ainda non sabemos se terá o beneplácito das entidades que Consello de Cultura Galega ou Dirección Xeral de Orzamentos, Consellería de Facenda, etc. É dicir, estamos falando de que? Ben, por outra banda, sobre a comisión de seguimento, é que, outra vez, ten que ver con participación. É dicir, é certo, eu xa tiña notado, por que non está a mesa, por exemplo, que é unha entidade suficientemente representativa da defensa da lingua galega? Primer punto. Segundo punto, en que consiste o sistema de seguimento e control do plan? Non se especifica, é etéreo, ausente. Terceiro punto, na memoria anual, a Secretaría Xeral de Política Lingüística presentaralle cada ano a Comisión de Seguimento a memoria anual para a súa aprobación. É dicir, a Secretaría preséntase a esa comisión na que eles están, é dicir, é un círculo para nós, para vós, na interioridade, para a súa satisfacción, pero como sabemos nós? Cando se proxecta ao exterior? En que momento intervimos nós como grupos da oposición para poder avaliar a execución do plan ou non? Non vexo en ningún momento a palabra grupo, parlamento, farase a finais do ano o secretario xeral de Política Lingüística presentará no Parlamento de Galicia, é dicir, non o vexo. Queda dentro, na interioridade, aí todos contentos, e diredes que os indicadores se cumplen, pero pouco serio. Vaya rematando, señor. Sí, vou rematando. En definitiva, e logo rematarei simplemente, vou rematar cunha observación, é dicir, se non asumimos, vostede falou de lingua A e lingua B. Ben, pois se hai lingua A, que é a dominante, castelán, lingua B, que é a dominada, galego, é minorizada, e se non asumimos que o bilingüismo harmónico é unha falacia científica que non vai solventar a situación de desequilibrio e non vai solventar o proceso actual de diglosia, de sustitución,
E, ollo, un proceso de sustitución que xa non é só externo, está sendo interno. Os últimos estudos sobre lingua galega alertan de que se están mudando as estruturas internas do galego sustituídas polo castelán, por xiros do castelán. Estáse, digamos, asumindo un galego cada vez máis empobrecido a través dun proceso de sustitución tamén interna. Polo tanto, ese é o contexto. Os principal son os dereitos da cidadanía a ser atendidos en galego. Nada máis, en fin. Gracias, señor Ron, por o grupo parlamentario.